Pontesa era de un señor, non? De Moisés Álvarez. Cando morreu Moisés tiña 2 fillos, cada un pensaba de diferente maneira, e aí xa empezou a cousa a descarriar. En aquel entonces gobernaba o PSOE. Vale. El señor como se chama? Don Felipe González. E sabes que non sei se sabedes, sacaron a lei que chegou un día que dixo: todas as empresas deficitarias deste país las vamos a hacer rentables e las vamos a vender. O INE quería nos vender e ao final vendeunos por unha peseta, que nos enteramos polo telediario. Consejo de Ministros vendeu o grupo de empresas Álvarez. O grupo de empresas Álvarez por el simbólico precio de unha peseta. E vos sin saber nada. E nós sin saber Na nada. calle, peleando, Nos peleando na calle. Nos na calle, no, peleando, no, levando tundas. Nos venderon en Consejo de Ministros diciendo, nos vendido a unos valencianos por el simbólico precio de una peseta. Entonces, pues estos tipos, desde que chegaron, xa empezaron a non pagar pagas extras. Que tiñemos 3, non? A de xullo, a de Navidad e a de beneficios, que era en marzo. Nunca máis miramos unha paga. Ahora que sí, sempre denunciábamos a deuda, vale? E entonces eles reconocían a deuda, pero nós non embargábamos, porque senón había que embargar unha máquina ou que fora, e non podíamos seguir traballando. Botábamos 9 anos sin cobrar as pagas, e despois botábamos 8 meses sin cobrar, e seguíamos traballando. Resulta que estos ya se cansaron e xa nos deron a outros valencianos. Vino el Tatay, que según parece el Tatay le tenían una deuda a estos señores y le regalaban el grupo de empresas Álvarez. Pois resulta que un día, cando pensamos que íbamos a ser normales outra vez, sale na prensa que al Tatay lo cogieron en el aeropuerto de Valencia con, no sé, con cocaína, con droga, con la madre que me hizo. Bueno, dijimos, bueno, vamos vos. Aí veñen outros valencianos. Os Manglano tiña un fillo, o vello tiña un fillo, que era un chavalito de 30 y algo de años, e dixolle: neno, te vou dar un xojete. Vente para Vigo, verás que bien te lo pasas e que bonito es Vigo. E o carajo. Por nada fomos de mal en peor, hasta que pasou, que empezaron a non pagar. Traballamos moito tempo sin cobrar, xa foi un erro enorme, porque a ver se salvaba, se veña, acaba traballar sin cobrar, que iso é un erro, nunca fajares na vida, mas vos agora eso de jefas de vos mismas, pero non traballei gratis nunca, por favor, a la mierda. No, é un erro enorme. Entón aí empezaron xa malos rollos, entendes? E despois, claro, todo mal. Eu nunca quixen seguir traballando sin cobrar. Era a primeira que me opuñía. A primeira. Eu dicía, pero non vos dades conta que se nos deben 3 meses non nos van a pagar 4. Empezaron a non pagar, ou se debíanche, ao mellor debíanche 6 meses e despois pagabanche a mitad dun mes. Despois mirabas que moita xente iba a traballar pola tarde para que saliran os camións coa ilusión de que nos iban a pagar. Era mentira. Era un engaño, e eu dicíalle: estades cejas, iso é imposible. E claro, entón enfrentábamos unhas coas outras. E por aí foi por onde empezou moito revés. Ao principio apoiábanse, porque sabes o que pasa? Había moitos matrimonios. E, por exemplo, eu, e como a min outras, tiñamos a suerte de que os nosos homes traballaban en outros sitios. Entonces ti non cobrabas, pero tiñas, sabes? E, a ver, fame non pasabas. Claro. Pero eu tiña compañeiras, matrimonios ali. Eu miraba como choraban aquelas compañeiras, entendes? E moitas acabaronse de meter en hipotecas, entendes? Eu sei de algunha xente que tuvo que a outras axudalas. Entendes? E iso é moi triste, porque é o que che acabei de dicir antes, dicimos, bueno, pois a fábrica non vende, está atravesando unha crisis, é para todos, pero é que a fábrica vendía, e ti tiñas que ir a traballar, e tiñas que pagar autobús, pagar o bocadillo, ti aparte de ir traballar e non cobrar, tiñas un gasto. Defendendo o noso traballo, levamos paus hasta no carné,
E iso foi horroroso. Despois foi cando fixemos os paros aí, fixemos o paro por Arcade, estuvemos 18 días diante da Xunta de Galicia en Santiago, 18 días ou máis. Un mes. No, os 18 días foi no Concello de Vigo. Concello de Vigo. Entramos acampadas, sí. E no Concello de Vigo entramos dentro hasta que nos botaron fora, pero a forza de policía. A tunda. Tundas, non era dicir e avisarte, eran tundas, porque tamén non obedecíamos. Despois, diante da Hacienda en Pontevedra, aquilo foi mallar con jana. En Arcade deronnos a morrer. Aquelas bolas, que canto máis respiraban, máis se metían os gases na garganta. Aquilo era morrer. Morrer. Mirabas aqueles homes todos, aqueles cachos daqueles homes todos tapados, co aqueles escudos diante, e aquelas porras aquí postas, aqueles casquetes na cabeza. E avisávante, claro, non obedecías, e coa mesma tiñenlle que haber dado orden de cargar, claro, porque senón non poderían cargar. E aquelas pelotas, rapaza, aquelas pelotas onde che dábanche, e aquelas porras andaban a 100. E dicían eles uns cos outros, son incansables, non se cansan. E agora mesmo débennos 1.500.000 euros, algo así non? 2 millóns. 2 millóns? Sí, son casi 3. Bueno, pois mire, ainda me quedei corta, teño mala información. E andamos así en líos, fomos cobrando algo, a base de ir peleando pa Vigo, e así cousas, restiños que nos debían. Despois, cando colleu os terrenos o de Súbel, colleu os terrenos, pero como da burbuja do ladrillo fixe así, el pensou que se iba a seguir lucrando daquela, e todo parou, pero parou a nosa conta, que non nos pagou. El ten o terreno, pero non nos lo pagou. Que ingresou no xulgado do social, creo que 3 millóns de euros, non? Entonces os abogados puxeron unha demanda que nos había pagado 7 millóns de euros. Cando resulta que nós non cobramos un puñetero duro, que ele ingresou nos... Hoxe cobraronlle o tanto por cento que tiña que pagar en facendo, non sei en que rollo era, que non recordo agora, e o resto o retirou. Eu non me vou a dar por vencida. Tamén teño gana de ir a esas. Eu non me vou a dar por vencida. Mentres poida, Castiña, vou contigo, non te preocupes. mentres eu así que salo ao xuicio, e dean todo por perdido, porque eu sei que está todo feito xa. Eu para a porta dese señora vou gritar mentres teña aliento, vou. Porque non vou a facer nada malo, nin vou a roubar nada, non lle vou a quitar o pan a nadie, voulle quitar o que me quitaron a min. Vou gritar polo que me quitaron a min.